Galicia Destino Sostible é unha iniciativa do Clúster de Turismo de Galicia, co financiamento da Xunta de Galicia a través da Axencia de Turismo de Galicia, que busca integrar a oferta turística sostible do noso territorio e actuar como garantía de calidade e confianza. Somos un club de produto creado para dar resposta á demanda dun turismo responsable e sostible, dende o punto de vista ambiental, social e económico. Reunimos empresas comprometidas cos valores da sostibilidade, desde aloxamentos e restaurantes ata proveedores de experiencias e axencias de viaxes, aliñadas cos obxectivos de desenvolvemento sostible da Axenda 2030. Ofrecemos experiencias auténticas e responsables, das que deixan pegada na alma, pero non na terra. Traballamos nun turismo que coida o territorio e as persoas, impulsa a economía local e aposta pola inclusión e o bo goberno. Un club de produto en constante mellora, aberto a novas empresas e preparado para conectar co mercado turístico nacional e internacional. Galicia Destino Sostible. Contigo facémolo posible.